Que decía don Pastor Rodríguez. Polo tanto, eu viña desa doble influencia familiar, socialista e comunista, e tiña certas dúbidas na miña adolescencia, por exemplo, cando debatíamos ao redor das folgas do ano 62 con meu pai, no? El era un afiliado ao partido a través de Radio España Independiente, da Pirenaica, como toda esa xeneración, e nos oíamos a Pirenaica e outras radios democráticas que influíron tanto na noite negra do franquismo, non, dándonos luz e información sobre o que sucedía en España e no mundo. Entón, estaba moi influído por aquelo que dixo Dimitrov no proceso que polo que se deu contra el nos anos 30, non, de o que foi yunque ten que ser martillo, non? E a min eso pois non me enchía completamente, porque estando nun réximen dictatorial propugnada a dictadura do proletariado me parecía paradoxal, me parecía contradictorio, aínda que o término de dictadura do proletariado é máis se entendía máis ben sociolóxicamente, que en vez de gobernar a burguesía tiña que gobernar a clase obreira, pero na práctica ese concepto evolucionou políticamente en un sentido, digamos, autocrático, non? A partir da experiencia da Unión Soviética, donde existía un partido único e un sistema político que reprimía calquera disidencia. Eso me fixo dubidar, igual pois como pois ahora vimos de aniversario da Revolución, do centenario da Revolución Rusa, como Lenin preconizaba tamén a vía insurreccional armada na loita contra, bueno, contra o zarismo e en xeneral contra o capitalismo e o imperialismo no mundo. Tamén me parecía contradictorio coa experiencia que estábamos a vivir en España, onde o Partido Comunista xa abandonara a vía armada no ano 48, cando deixou a guerrilla, que non triunfou definitivamente porque nos faltou tamén axuda exterior e que os aliados decidiron pois apoiar a Franco despois de gañar a Segunda Guerra Mundial, no? E entón, claro, seguindo a Lenin, o propio Partido Comunista planteaba a necesidade de cambiar cara a unha loita pacífica de masas, entrando nos sindicatos do réximen, etcétera. E iso que estábamos vivindo nos anos 60. Polo tanto, ese tema de democracia e violencia é o que me facía dubidar. Pero, ao final, todos aceptamos unha lectura do leninismo adaptada ao sistema español, á situación en España, no que a democracia pasaba a ser o obxectivo principal da loita dos movimentos sociais nese contexto de dictadura, e a vía pacífica vinculada á necesidade de que houbera un protagonismo social no derrocamento da dictadura se impoñía. Entón, salvando estes dous aspectos, pois o Partido Comunista que dirixía Santiago Carrillo era non a mellor, era a única opción de ter un compromiso político claramente democrático e claramente antidictatorial. Entramos todos no Partido Comunista, a veces dunha maneira directa, a través pois rebotados outras veces de outras organizacións, porque era o único que realmente loitaba contra a dictadura e tiña unha estrategia de reconquista da democracia como, digamos, o novo contexto político que necesitábamos para defender as nosas ideas socialistas. Por lo tanto, na propia práctica se me foron as dúbidas. E na Universidade de Madrid ingresei primeiro no movimento estudiantil, as comisións de estudiantes, logo o Sindicato Democrático de Estudiantes da Universidade de Madrid, o SDEUM, do que eu fun delegado pola Escola Técnica Superior de Inxeñeiros Industriais de Madrid, e esa parte xa do SDEUM, eu xa nese momento xa formaba parte da organización universitaria do Partido Comunista de España na Universidade de Madrid, onde nos atopábamos simplemente todos os que estábamos organizando actividade estudiantil e cultural e política contra a dictadura, ou casi todo, porque outros grupos máis así de extrema esquerda tiña unha actitud menos activa e menos pública na loita contra a dictadura. Vale, e ademais de Lenin, que é unha persoa que, bueno, que comenta bastante, o sea, fala bastante del como referente nas súas conferencias, quen máis foi a súa referencia nesta época? Porque, por exemplo, sei que daquela o libro roso de Mao Zedong, pois era algo que estaba bastante en boga, por dicirlo de algún xeito. Como influíu isto na loita contra a dictadura española? Bueno, pois claro, este ano se fala moito de Lenin porque vimos de celebrar o centenario da Revolución Rusa, non? Entón estuven falando do tema, pois sobre todo os dous últimos meses, outubro e novembre, pois en México, en fin, e últimamente na Coruña, pasando por Cuba, etcétera, non? Sempre me piden a opinión sobre como historiador, pero poño por diante que nese tema concreto eu fun tamén protagonista, tiven a enorme fortuna de ser de formar parte da última xeneración, que foi a de maio de 1968, impactada pola Revolución Rusa. Entón se falou moito da importancia que Lenin tivo para nós, pero tamén teño que decir que si a aplicación que fixemos en España para loitar contra a dictadura e por un socialismo en libertad, como decíamos os eurocomunistas, pois xa foi específica, adaptada aos nosos tempos e á nosa situación en España e en Europa, non digamos hoxe en día. Eu non considero que Lenin máis alá de referente histórico, poida ser unha guía para a acción hoxe en día, salvo, como dixo Pablo Iglesias e como resulta evidente pa todo o mundo que seña de esquerda, que se trata de un exemplo histórico de como se pode cambiar a situación de un país, o si se pode, que inventou Obama e que logo Podemos popularizou aquí entre nós. Máis alá deso, naturalmente, as vías que seguiu Lenin para facer a revolución na Rusia zarista e as que se están seguindo hoxe en día no mundo, empezando por América Latina e polos países do Grupo ALBA, pois son moi distintas en esos dous aspectos que eu che decía que tiven dúbidas iniciais, que é o tema da democracia e que é o tema da violencia. Polo tanto, sin a Revolución Rusa non se entende o século XX, o acontecemento que marca dunha maneira clara todo o século XX. Se fala do pequeno século XX, sabes? É dicir, o que vai dende 1917 a 1991, en que Rusia volve ao capitalismo. Pero hoxe en día temos unha situación completamente diferente, tamén de reforzamento capitalista, máis alá do que pensaba o propio Lenin, pero que exixe vías moi distintas e que se pode reducir a unha palabra, é dicir, vías pacíficas de transición a un réximen de xusticia, de maior xusticia social e de dunha democracia plena, real, o que no século XX se chamaba pois. Se chamou un socialismo en libertad, que foi, digamos, un planteamento que se desenvolveu pois na última época dos fundadores do marxismo para a Alemania, e xa no século XX pois con Salvador Allende en Chile e logo co Partido Comunista de Italia e tamén o Partido Comunista de España, no que se coñece como eurocomunismo, é dicir, un socialismo en libertad, deixando atrás o concepto da dictadura do proletariado que o Partido Comunista de España cambiou, renunciou a el no ano 1978 para volver ao planteamento inicial anterior a Stalin de marxismo revolucionario. Claro, esa revolución é eso, é democrática radical, non é instaurar un novo sistema de partido de partido único. Entón, nese contexto, para aqueles anos, eu, ademais de Lenin, o que engadiría é o papel de Santiago Carrillo, que foi, digamos, o xefe da resistencia desde os anos 50 en España contra a dictadura, no? A xente, sobre todo os medios de comunicación e os partidos políticos que resultaron hexemónicos despois da transición en España, pois nos fan ver que o Santiago Carrillo que pacta na transición, onde fixemos o que pudemos tamén e o que debimos tamén para consolidar unha transición da dictadura a democracia, para superar a situación en definitiva da dictadura pero se esquecen de que Carrillo foi o xefe da resistencia contra a dictadura, non solamente para os comunistas, sino para todos os movimentos sociais e para grande parte dos demócratas que había foran de centro, fora incluso conservadores durante as décadas do franquismo. E el soupo, digamos, adaptar o marxismo ao noso tempo, pois ao calor dos movimentos sociais que o Partido Comunista desenvolveu, sobre todo o movimento estudiantil e o movimento obreiro. Entón, unha figura a reivindicar que foi moi importante para os que estábamos na loita na universidade e tamén nas fábricas contra a dictadura, que éramos obviamente carrilistas todos durante toda esa época, pero, en fin, estamos falando de hai pois 40, 50 anos, porque ou antes, ou incluso de tempos anteriores, porque hoxe en día no século XXI non existen figuras de esa capacidade de atracción e de esa capacidade de adaptación, digamos, das vellas ideoloxías aos tempos que nos toca vivir. Hoxe en día incluso os movimentos sociais van por diante da adaptación ideolóxica dende o punto de vista do mundo progresista ou do mundo da esquerda, non me refiro solo en España, sino da esquerda en todo o mundo. É dicir, a práctica vai por diante da teoría, polo tanto, hoxe non hai referente dese estilo, o cual non quere decir que esos referentes non se de tipo individual, de grande influencia intelectual e política, non se vaya desenvolvendo conforme siga avanzando o século XXI. E que importancia se lle daba neste momento ao libro roso de Mao Zedong? Mira, en España na loita social e política e cultural contra a dictadura, o Partido Comunista foi hexemónico. Xustamente porque tiña unha política que Carrillo chamaba sair á superficie, sabe? É dicir, dar a cara no movimento social e na loita contra a dictadura, o cual facía que tarde ou cedo pasabas polo Tribunal de Orden Público ou, en fin, ao final o número de víctimas pola represión na época de Zapatero, hubo un grupo que dentro traballaba para o goberno. de Xosé Luis Rodríguez Zapatero nos temas de memoria histórica e que, utilizando os papeis de Salamanca e outra documentación, elaboraron unha base de datos sobre represaliados durante o franquismo de, en fin, desde asasinatos ata pois unha paliza ou un expediente na universidade, expulsión na universidade ou despidos nas fábricas. E lle saliron 4 millóns de nomes, que é moito, non? Entonces, podo dicirche que a grande maioría estaban vinculados ao Partido Comunista ou á Comisións Obreiras, aos sindicatos democráticos de estudiantes. E ademais se pode probar, porque no caso de Galicia vén de saír un libro de Francisco Redondo Abal, As Arelas de Liberdade, donde se estudian os procesos do Tribunal de Orde Público en Galicia, que era o tribunal represivo do franquismo, unha especie de Audiencia Nacional, de unha suma de Audiencia Nacional e Tribunal Supremo dedicado a perseguir a todo tipo de disidencia política sindical. E salen 400 galegos que pasamos polo Tribunal de Orden Público e como o 60 ou casi o 70% éramos do Partido Comunista ou de Comisións Obreiras, non? Entón, quero dicirte que había unha hexemonía e o que nos distinguía dos grupos maoístas e trotskistas da extrema esquerda naquel momento era, aparte de que eles verbalizaban, digamos, unha ideoloxía moito máis revolucionaria, entre comillas, polo menos verbalmente, criticaban como reformismo, revisionismo, esa prioridade que os comunistas galegos e españois atribuíamos á conquista da democracia. Decía que eso era burgués, que a democracia era burguesa, e polo tanto que había que loitar directamente pola dictadura do proletariado. Entón foron grupos en xeral marxinais, pero con unha influencia moito maior na universidade que no mundo obreiro, obviamente, e que sufrían de certa clandestinitis, non? É dicir, non defendían tan claramente como nós liderar os movimentos, organizar e liderar os movimentos sociais abertamente, o cual inmediatamente che facía chamábase a atención da Brigada Político Social e pasábamos polas comisarías e polas cárceres, etcétera. Pero tamén esa participación nos movimentos sociais de maneira sobresaínte tamén nos protexía, digamos, de esa represión. Non todo o mundo estaba disposto a pagar ese coste que para o que non había alternativa, porque os movimentos sociais na clandestinidade non sobreviven. Hai que facer asambleas, hai que facer manifestacións, tes que estar enfrentándote cada día. Mira, tanto é así que a min, ás veces que me prenderon e que me procesaron, sempre foi por actividades que hoxe consideraríamos sindicais, non? Pois do movimento obreiro, do movimento estudiantil, do movimento campesiño, na miña época en Ourense, tamén porque nos tiñamos a táctica de non confesar ante a policía, fixeran o que fixeran estes, a nosa militancia clandestina no Partido Comunista, no? Porque entón entrabas na cadea e non saías, no? Porque eso era o máis castigado desde o punto de vista de propaganda ilegal e asociación ilícita e todo isto era o máis castigado. Entón claro, nos collían polos movimentos nos que estábamos insertos e que realmente estaban organizados polos comunistas, como Comisións Obreiras, Comisións Campesiñas, Sindicato Democrático de Estudiantes, etcétera. E me preguntas tú polo maoísmo. Bueno, o maoísmo en España. Eu non prendeu demasiado, non? Como digo, foi un fenómeno máis marxinal. Creo que hubo unha presencia, sobre todo nos movementos sociais, máis efectiva do trotskismo, da Liga Comunista Revolucionaria e os grupos maoístas, que podemos contar de importantes 5, 6 ou 7, nos anos 60 e 70, chegado un momento se dividiron entre os que se achegaron á estrategia do Partido Comunista, como a ORT, o Partido do Traballo, como o OMC, etc., e os que seguiron a vía, digamos, violenta, a vía que rematou en terrorismo, pois o PCML co FRAP e a Organización Marxista-Leninista de España, a OMLE, co Grapo, non? Entón que pasa? Que pasa que bueno, xa miramos todos o que deu de sí. As accións armadas, un pouco rivalizando con ETA, etcétera, para os propios protagonistas, que foi dramático, pois aquí estamos falando en Vigo, a morte de Baena, a morte de Collazo, por exemplo, un caso FRAP, noutro caso Grapo, terrible, no? Terrible, e iso é algo ademais que está sin investigar e sin procesar, porque en definitiva se trataron de asesinatos que se deberían investigar porque forman parte deses crímenes do franquismo, e os seus autores, que como se trata de accións relativamente recentes, probablemente podían ser xulgados en físico, en persoa, porque estarán vivos e ninguén investiga eso. Como ninguén investiga, por exemplo, como foron os asesinatos de Amador e Daniel en 1972 en Ferrol, a masacre de Ferrol. Teñen que estar os policías que interviron nese asesinato, teñen que estar aí, no? E, polo tanto, nos falta que uns xuíces fagan xusticia con todos estos crímenes do franquismo. Pero eso non quere decir que non podamos criticar pois as accións estas armadas que no proceso de transición serviron de pretexto para que a parte máis franquista do exército e das institucións franquistas pois tutelaran ese tránsito da ditadura á democracia, e non contentos con eso, pois organizaran o golpe de Estado do 23 de febreiro do ano 1991. Eu creo que a mí mo decía non hai moito, nun acto no Ateneo de Santiago sobre a transición, Xesús Vega, Suso Vega, que logo foi moitos anos deputado do BNG e era o dirixente máis importante do MC en Galicia. Claro que cando eles logo se presentan ás eleccións, que foron barridos, ninguén votou por eles, non? El, e el mismo que parecía, foi como interviu nese acto no Ateneo de Santiago, que parecía extraño que o Partido Comunista, que de unha maneira tan aberta e tan efectiva loitara contra a dictadura, pois que non houbera tido máis votos que o Partido Socialista. Pois ben, si eso foi así, imagínate tú a extrema esquerda, que desapareceu completamente. De feito, algúns dos seus dirixentes pois máis recentemente apareceron como Eladio García Castro do PT, como San Román do MC, non do San Román creo que era da ORT, pois apoiando a Podemos, non? Etcétera, máis recentemente, pero xa de vellos, non? Pois, alegrándose como nos alegramos todo de que unha nova xeneración con planteamentos diferentes, pero na mesma dirección, intente facer este país aínda máis democrático, sobre todo socialmente falando. Polo tanto, o que che decía, me preguntaste pol libro roso, é que eu nin fun capaz de rematalo. Eu aproveitaba, pois, os libros nas trastendas de algunhas librerías que comprábamos libros ilegais, e eu aproveitaba as viaxes en fin, clandestinas a París para como membro da dirección do Partido Comunista de Galicia e do Comité Central do Partido Comunista de España para traer libros con algún problema, algún problema, porque xustamente nunha desas viaxes traía as obras de escollidas ou completas, creo que eran escollidas de Mao Zedong, e quedaron na aduana, porque co cual pois non volveu a pasar, porque era un risco moi grande, non? Por traer libros pa España, aínda que era un rapaz moi novo e vestía e era como un estudiante, non lle deron especial importancia porque a brigada político-social eran uns matados, sabes? Eran moi inútiles, e non cruzaban os datos, era todo mallar na xente para conseguir confesións, e como policía eran ineficaces completamente. Afortunadamente logo coa democracia se mellorou moito nese sentido. Eran simplemente uns mandados incapaces de elaborar sistemas policiais complexos que foran alén do uso das forzas físicas contra os disidentes políticos os sindicales. Polo tanto, así como nunha ou noutra ocasión, bueno, a partir de aí o que se fixo é que ao aparato do partido me pasaba os libros que mercaba. E polo aparato do partido pasei a historia da Revolución Rusa de Trotsky, o cual escandalou a algúns colegas do aparato había un pequeno bulo. Luis Soto unha vez me comentou que estaba no estranxeiro, un nacionalista xa maior, que estaba no estranxeiro en Ourense, un día me comentou que alguén do aparato lle dixera que tiña simpatías trotskistas, non? Bueno, polo libro ese que fixen pasar, pero aqueles de Mao os perdín. Logo, nalgún momento volvín a mercalos, pero con dificultad para ver para entender de que nos servía eso para a situación española, o cual era moi distinto no tocante a Lenin, porque Lenin a maior parte da súa produción se fixo nun contexto de dictadura tamén, de loita contra o zarismo, non? E entón era, e aparte por un problema simplemente de creatividade e de capacidade intelectual que no caso de Lenin estaba moi vinculada ao sentir da xente e das masas. A revolución campesiña, digamos, de Mao Zedong quedaba moi lonxe, e ademais moi influída por toda a tradición de filosofía e de religiosidade oriental moi allea a nosas coordenadas culturais europeas, fillas da Ilustración. Nunca me sentín atraído, nin lle vin a vitalidade, a diferencia dos escritos de Trotsky, que sí me parecían útiles. Hombre, el fora o organizador práctico da insurrección de octubre e criticou o que sería o stalinismo pois con bastante antelación, lle costou a vida, non? E polo tanto, me parece intelectualmente moito máis rico. No testamento de Lenin se decía de Trotsky que era, digamos, a cabeza máis intelixente da dirección do partido bolchevique, donde en ese testamento se advertía da brutalidade de Stalin e se pedía e se pediu ao Congreso do Partido Comunista da Unión Soviética que o retiraran do posto de secretario xeral, cousa que non lle fixeron caso, e así pasou o que pasou coa Unión Soviética nos anos 30, 40 e 50. Bueno, volvendo a un terreo un pouco máis persoal, neses momentos de axetreo político e xuvenil, Como coñeceu a súa muller e que influencia tivo na súa vida política? Vamos a ver, eu andaba con moitas, o que podía, non? Como, de algunha maneira todos vivimos o 68 como un período de liberalidade sexual e todo eso. Pero bueno, no caso de España, moito menos do que se cree. Porque, en definitiva, aunque éramos críticos e contrarios ao franquismo, todos nos educaran nesa sociedade tan pechada do franquismo, tanto rapaces como rapazas. Entón, aí logo había moito que se falaba moito, pero non se facía tanto, me explico? Sí. É dicir que non había tanta liberalidade sexual comparado coa xeneración anterior, sí, pero si o comparas con Francia, por exemplo, e co resto de Europa, non, claro. Entonces, nese sentido, pois sí, vivíamos os anos que nos tocaba vivir, eso a policía non o entendía, porque, de feito, coñecín a Mariluz no ano 74, nos casamos no ano 76. Entonces, ela vivía en París, alí estudiara na Sorbona filoloxía, cando rematou a carreira, viu para España e, bueno, vivimos xuntos e logo formalizamos, digamos, esa convivencia como parella en 1976, xustamente o día anterior á primeira a primeira manifestación que hubo organizara pola amnistía e que fora permitida de algunha maneira polo gobernador civil, co que eu naquel momento xa morrera Franco e estábamos, foi un ano antes da transición oficial e xa tiñamos certa relación coas autoridades máis que respondían ante Adolfo Suárez e eran máis abertas ao trato coa oposición e que polo regular solían privilexiar a relación co Partido Comunista porque eran a forza que vertebraba a oposición social e política ao franquismo. Bueno, pois esos anos son anos donde a situación se empeza a aclarar e donde eu me empecé a animar a ter unha relación máis estable, non? Porque vivín pois ese drama para os meus compañeiros de máis edad, de estar pendientes de que che veñan a buscar a policía, de pasar períodos na comisaría, no cárcere e tal, e ter muller, e ter fillos pequenos, e todo eso é un drama. E eu non, xa bastante sufrían meus pais que non me animaba, e bueno, e non coñecera a Mariluz, eu creo que para min foi, pois eso, o que se di, pero neste caso é certo, a muller da miña vida, levamos 40 non, casaos e namorados como no primeiro día, non, máis que no primeiro día, e evidentemente me axudou primeiro ao traballo político que fixemos durante a transición e logo a consolidar a democracia que puidemos consolidar, vista a relación de forzas que tiñamos co aparato franquista, que do que estábamos e estou moi contento, non? Porque logramos un tránsito a democracia nunhas condicións moi difíciles, nunha transición que estaba tutelada e vixiada por unhas forzas armadas franquistas, non? Entón foi un esforzo tremendo e eso lle deu a España, digamos, pois unhas décadas de democracia, de desenvolvemento económico e de paz, por moito que hoxe en día esa transición e incluindo a Constitución que saliu dela, pois fagan necesario unha nova transición, porque que quedounos pequena para as necesidades da sociedade española desde o punto de vista de terminar coa desigualdade social e de conseguir unha democracia máis plena. Polo tanto, que che podo dicir? Que foi. Pois eso, a parte máis importante da miña vida, porque eso non ten unha lectura política, pois sí, pero reducida, porque a lectura é puramente personal na vida, a vida viñemos a ser felices, non? E nunha dictadura non se pode ser feliz unha persona intelixente ou unha persona sensible, unha persona con conciencia social e política. Entón, na medida que eso se foi superando, eu xa pensé, non ningún momento pensaba en facer unha carreira política e entonces volvín á universidade e claro, ese tránsito non é nada fácil e necesitas ter unha apoio en casa, non? Meus pais me apoiaron no tardo franquismo, en fin, con moito dor, porque agora o vexo de outra maneira, como son pai tamén para eles, non? E logo Mariluz, porque pois a min non se me ocurriu mellor cousa que en vez de rematar inxeniería superior, pois que facer unha carreira nova, historia, e logo unha tese de licenciatura, unha tese de doutoramento. Entón necesitei un apoio económico e ese apoio mo deu Mariluz, non? García do Campo, como antes moderan os meus pais, non? Entón, moitos que estivemos na universidade nos anos finais dos anos 60, principios dos anos 70, pois tivemos que abandonar os estudios. Bueno, eu no ano 68 volvín de Madrid a Galicia porque xa me prenderan dúas veces, tiña un expediente, perdón, unha multa tremenda, o sea que duraría un curso nin siquera, que a expulsión iba a ser inmediata, non? Entón a propia actividade política levábache a unha situación donde a Brigada Política Social impedía que traballaras. Eu casi non pude nin entrar, non, traballar, o sea, pedía traballo en algunha empresa grande, concretamente Citroën, donde había unha oficina da Brigada Político Social, e como estabas fichado, o sea, non podía, o sea, o propio réxime che impusaba ou ben renunciabas ás túas ideas ou che impusaba a vivir moi precariamente, non? Nunha época onde para os que saíamos da universidade había emprego. Bueno, tamén porque había na Universidade Española 150.000 universitarios e hoxe hai millón e medio. Foi unha das grandes victorias do Sindicato Democrático de Estudiantes, que defendíamos como primeiro punto o acceso das clases traballadoras á universidade. Polo tanto, Mariluz nese sentido foi esencial para a estabilidade económica familiar hasta que eu entrei como profesor na universidade e puidemos ter unha filla maravillosa que recibiu todos os estudios que quiso aquí e fora de España para desenvolverse profesionalmente. Polo tanto, lle debo máis de media vida a Mariluz. A miña vida sería moi distinta sin ela, non? De esa maneira que temos os homes cando buscamos parella, é dicir, que no fondo buscamos a media laranxa, é como se di, pero ás veces non é tan simple e ás veces hai que probar hasta atopar ou non atopar, porque digamos que o auxe do feminismo pois tamén dificultou por a estabilidade das parellas nas últimas décadas, como todos sabemos, porque o punto de partida era terrible, non? De, digamos, de De punto de partida de privilexios machistas, non? Así é moi difícil, non? Porque estábamos acostumbrados a mandar <coughs> na relación con unhas mulleres que foron collendo conciencia dos seus dereitos. No meu caso non che digo, porque Mariluz foi parte da coordinadora feminista nos anos 70, que aí é onde se proxectou a súa militancia cando volveu de París, alá na Sorbona, estaba próxima ao partido mayoritario no movimento estudiantil francés, vamos, no maio de 68, que era a Liga AL, a Liga de Krivine, de Alain Krivine. Aí a tes. Estábamos falando de ti, princesa. Hola. Sigamos. Vale, bueno, para ir así abreviando, como percibiu vostede chegar a ser un líder do movimento obreiro de Vigo? Porque, o sea, foi unha persoa destacable. E que importancia tivo isto, o sea, agora mesmo no seu prestixio internacional? Vamos a ver, mira, eu home, un pouco de caso raro son, non? Porque vivín os acontecementos históricos en primeira fila, non? E logo me puxen a escribir sobre a historia, o sea, fixen da historia a miña profesión, non? Un pouco tardíamente, pero polo que estamos a falar, porque entre a miña saída da Universidade de Madrid e cando volvín á Universidade de Santiago de Compostela a estudiar outra carreira, pois pasou simplemente o fin do franquismo e a transición, onde eu tiven circunstancias nas que eu estuve implicado dunha maneira absoluta. Entón eu sigo defendendo hoxe en día, e eu digo sempre que é mellor facer a historia que escribir sobre ela. O sea, é máis importante, son máis importantes os protagonistas da historia que os que escriben sobre ela Pero parece que tiro pedras contra o meu propio tellao como historiador profesional, pero é moi importante como se escriba a historia, porque de nada vale que os protagonistas pois cultiven os seus recordos e os promovan. Ahora mismo vamos a asistir á homenaxe ao meu querido amigo e compañeiro no movimento obreiro de Vigo, que é Baldino Varela. De nada vale eso si logo veñen historiadores e contan de outra maneira ou simplemente o ocultan. Entón hai que estar aí nesa batalla cultural, memorial e historiográfica de como se escribe a historia. Porque nese aspecto, como en tantos outros, hai unha polarización no ámbito académico entre os que queren seguir facendo unha historia tradicional como positivista de grandes figuras da política, da cultura, como se vén facendo por parte de algúns dende o século XIX, e os que queremos unha historia máis adaptada ao século XXI, que é un siglo global, comprometida, innovadora, e iso ao que dediquei pois esos últimos 30 anos da miña historia. E mira, e as dúas cousas encaixan ben, porque agora veño de dar esas conferencias sobre a Revolución Rusa e generalmente me invitan como historiador, pero eu, por honestidade, digo que vou falar como historiador, pero eso é inseparable de a miña participación nos feitos. Bueno, non é que vivira eu a Revolución Rusa, senón, digamos, por pertenecer á xeneración do 68, que foi a última xeneración que mundialmente impactada pola Revolución de Outubro. E eu digo con toda sinceridade, a historia obxectiva e subxectiva. E eu vou falar tamén, por eso que, aparte de interpretar e Os datos históricos, neste caso da Revolución Rusa, das fases que seguiu Rusia despois de Lenin, e todo eso de hoxe en día, o recordo que pode haber e as diferentes posturas dos historiadores sobre o tema. Aparte deso, eu empecé falando das lecturas que recordaba dos anos 60 e 70 de Lenin. O sea, dando o meu testimonio personal, no? E eso enriquece moito a historia e a xente o entende moi ben. Eu que ogallá todos os historiadores hubieran tido unha experiencia de participación en feitos históricos importantes. Ogallá, porque eso che achega máis á historia, independientemente, como foi o meu caso, que eu na universidade non fixen historia contemporánea, senón que fixen historia medieval. E por qué? Porque historia contemporánea eu me consideraba parte dela e quería facer algo novo. E a historia medieval de Galicia é unha auténtica maravilla, no? E hai moitísima documentación e me atraía enormemente porque dentro da miña vertente galeguista, pois explicaba o que hoxe é Galicia. De feito, Galicia nace como nación, históricamente falando, na época medieval. Si non, na vida sempre estás no mesmo, no? E ademais quería escapar deso, despois de haber tido 20 anos, casi, ou 15 ou 20 anos de militancia política, non que quería facer nunha militancia historiográfica, digamos, ideolóxicamente condicionada, non? Quería ter plena libertade co historiador e buscando, claro, algo do que un podía enamorarse tamén como obxecto de investigación, como é a Galicia medieval. Claro que fixen a miña tesiña e a miña tese de doutoramento sobre a revolta irmandiña, para combinar xustamente as miñas inquietudes sociopolíticas coas miñas inquietudes sobre a Edade Media, e para esos irmandiños, claro, era perfecto, porque foi unha revolución, a única revolución triunfante que hubo na historia de Galicia, e polo tanto onde está moi a gusto, sobre todo porque eu fixe unha historia oral sobre os irmandiños e me sentía moi cómodo vendo como os campesiños, os artesanos, os mariñeiros daquela, pois falan da revolta que les fixeron cando eu pois viña de participar nunha revolta tamén, pódese dicir, social contra o franquismo, pois militando con obreiros, campesiños, estudantes, que non na época irmandiña non había estudantes, pero sí que había, digamos, escribanos e intelectuales urbanos que participaron nunha revolta, pois 500 anos atrás, porque a historia da humanidade é unha historia dos movementos sociais tamén. Uh -huh. Bueno, xa para rematar, como fundador da Rede Internacional Historia Debate, vale, estiven comprobando que, bueno, que a medida que van evolucionando os congresos, cada vez asisten máis entidades e que, bueno, nas redes sociais ten máis de 80.000 seguidores. O sea, que proxeccións de futuro ten para esta rede internacional? Bueno, faremos o quinto congreso no Xacobeo 2021, como a Xunta de Galicia a través do Plan Xacobeo financiou os catro congresos anteriores, nos catro xacobeos que hubo ata agora, a partir do primeiro no ano 1993, e efectivamente temos, en fin, moitas relacións internacionais con un número con centos de institucións e de universidades, e de novo plantearemos eso de peregrinar a Santiago de Compostela para debatir sobre a situación da historia no mundo. O que pasa que nos últimos congresos tamén introducimos a historia inmediata, que chamamos nós, é dicir, análisis e debate de historiadores sobre os acontecementos que estamos a vivir. E o tránsito do século XX ao século XXI está resultando moi convulso. E ten tamén é unha transición mundial de importancia histórica, e os historiadores temos algo que decir. Eu creo que, ademais, no ano 2001 sacamos un manifesto historiográfico sobre como escribir a historia no novo século, que está moi apoiado por, pois duns casi 600 historiadores de 37 universidades de todo o mundo, e estamos, eu creo que somos a corriente historiográfica do ámbito latino máis influinte no mundo hoxe en día, e me atopo moi a gusto. Claro, non é a revolución social, é a revolución historiográfica, pero igualmente me atopo moi a gusto porque hoxe, como vivimos cambios históricos importantes, existe moita demanda de historia, no? E creo que estamos influindo moito de que esa historia que queremos para o novo século ten que axudar a que a xente viva mellor en calquera parte do mundo, sexan homes, sean mulleres, e sobre todo na dirección de que todos temos dereito a unha democracia e a un benestar social. Vale, unha última pregunta para rematar. Contábasme antes que, bueno, presentáronse xa dúbidas cando tiñas que relacionar os termos democracia e violencia. Actualmente está bastante en voga porque, bueno, co caso catalán estase defendendo a democracia a base de violencia. Entón, que opina disto? Bueno, discrepo. Creo que discrepo de como planteas a pregunta, porque os independentistas, cos que non coincido, obviamente, porque fora de Cataluña é que non hai independentistas, obviamente, porque Galicia resultaría moi prexudicada, ademais, si unha parte económicamente tan importante de España se separa, quen sostén o estado de bienestar? E en Galicia, igual que en Extremadura ou en Andalucía, hai partes de España onde necesitamos a solidaridade do resto de España, e moito máis porque tanto en Cataluña como en País Vasco tamén foron traballadores galegos e de outras partes de España os que crearon esa riqueza. Por lo tanto, non somos independentistas, pero sí somos demócratas, non? E eles e pacifistas, e eles non exerceron violencia na defensa das súas reivindicacións independentistas. O feito violento máis remarcable foi o 1 de outubro, cando a Guardia, sectores da Guardia Civil e da Policía Nacional reprimiron a xente que quería votar. Polo tanto, nese sentido, en España, por fortuna, a partir de que renunciara ETA a violencia política, vivimos unha democracia que se desenvolve en paz. E si hubo algo que no tocante a Cataluña rompera esa práctica digamos pacifista, foi máis ben o goberno de España, o goberno do Partido Popular, quen rompeu ese sentido pacifista. En ningún momento acudiron á violencia. Creo que se lles debería deixar votar, porque afortunadamente unha das cousas que sobreviven ao paso do tempo xurdida na transición é que aquí os problemas se resolven votando, e mentras se vote haberá democracia. E agora van a votar, van a elixir un parlamento e xa sabemos con toda seguridade que vai a ser un parlamento que pode, dentro das súas competencias, decidir o que queira. Seguramente o primeiro que van a decidir é que queren que se elimine a aplicación do 155. A democracia sigue funcionando e a democracia en paz. E quen rompeu non foron ese clima de paz, non foron xustamente os independentistas, senón que foi o goberno español, donde aí xogaron eses fantasmas que non acaban de desaparecer do estilo franquista de facer política, lei, orden e palo. E eso non pode ser. E E mentras todo o mundo acepte os resultados electorais, tamén terá que aceptalos o Partido Popular e Ciudadanos e o PSOE. O PSOE non me cabe duda que o vai facer. As próximas eleccións do 21 de decembre van a demostrar que o problema catalán ou se resolve polo diálogo ou sigue empantanando a situación española, incluso europea, por anos. E a solución é de democracia e de non violencia para Cataluña. E creo que estamos indo nesa boa dirección. Vale, bueno, pois moitas gracias entón. Gracias a ti, Bea, e xa me pasarás o texto Sí. na revista Persón X, sí, 21. 21, vale? 21, vale. Moitas Pola nosa conta difundiremos esta entrevista tamén a través das nosas redes. De acordo. Gracias. Gracias, Carlos. Vale.